sociais básicos, as reduccións salariais, a invalidación da negociación colectiva, amosan o que son. Só os move o afán de perpetuar este injusto réxime económico e político, no que os ricos fanse cada día máis ricos a costa de expandir o paro, a pobreza e a desolación por todas partes. Os xestores do capitalismo, os políticos, utilizan o discurso demagóxico no que pretenden culparnos a clase traballadora da situación que estamos a vivir. A finalidade non é outra que facernos asumir a responsabilidade da crise e o seu pago, mentre que os verdadeiros culpables seguen acumulando ganancias millonarias e aproveitan a desesperación de moitos traballadores para impoñer un ritmo de reformas sen freo e unhas condicións de traballo cada vez máis aldraxantes. O 25% dos traballadores están no paro, o 50% dos xoves. Deles, case 2 millóns non teñen ninguna prestación. 13 millóns malviven con salarios inferiores aos 1.000 euros mensuais e as perdas das súas vivendas afectan a centos de milleiros de traballadores. Cas nosas vidas non se negocia. Cas nosas vidas non se negocia. Que incrementa a xornada, que empeora as condicións de traballo, que baixa os salarios, que penaliza a organización dos traballadores, aínda vai agravar máis a situación. É o goberno mesmo o que anuncia máis de 6 millóns de parados a fin de ano e que enviará a un terzo da poboación á exclusión social. A nova reforma converte os traballadores en servos e aos empresarios en amos. Poderán despedir con causa falsa e sen apenas custo, reducir os salarios, cambiar os horarios e a xornada, incumplir os convenios. E todo isto con só dicir que non van a gañar tantos cartos como antes. É especialmente repugnante o novo contrato para a xuventude, dun ano de duración con despedimento libre e sen ningún tipo de indemnización. Con esta reforma laboral se deixa sen efecto a forza dos convenios sectoriais, dándolle prioridade aos convenios de empresa, que poden fixar condicións por debaixo do convenio sectorial. Ademais, as condicións do convenio quedarán automáticamente anuladas se a patronal non asina o seguinte convenio. Tamén queda a vontade do empresario a mobilidade xeográfica e funcional, as modificacións de xornada, a rebaixa do salario ou o incumprimento do convenio con tal de usar a contabilidade como excusa. Paralelamente, impoñen recortes nos servizos sociais básicos, saúde, educación, vivenda e destruen a solidaridade social co argumento de que é necesario, en tempo de crise, para sair adiante. A reforma para as cortes, os recortes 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 para as cortes, social, ao reducir continuamente as cotas empresariais coa excusa de fomentar unha contratación que non é máis que esclavismo laboral. Esta é a realidade que nos está tocando vivir. O capitalismo e o goberno, os dous da man, aliados contra os traballadores e contra o conxunto da sociedade. O goberno e os poderosos ocultan que o gasto social do Estado español é dos máis baixos da Unión Europea. Ocultan que a débeda do Estado é baixa. Ocultan que a función pública ten moitos menos empregados que calquera outra en países das condicións do español. Ocultan que as grandes fortunas son das que menos impostos pagan. Ocultan que os bancos e os ricos evaden cartos en paraísos fiscais. Ocultan que o poder da compra diminuiu máis dun 20% nos últimos 10 anos. Ocultan que a temporalidade vai en aumento, reforma tras reforma, e que é constante o empeoramento das condicións laborais, mentre os capitalistas,
e os empresarios gañan cada vez máis. Esta situación non vai cambiar se os traballadores non alzamos a nosa voz para denunciala e non nos mobilizamos contundentemente contra a reforma laboral e a legislación antisocial aprobada nos últimos meses, ata a súa completa derrogación. Con este objetivo, a CUT e a CGT convocaron esta folga, aínda que saibamos que non será suficiente para botar abaixo as decisións desta banda de higueras. Por iso, a CGT e a CUT van continuar movilizándose e agardan que algúns sindicatos non se deixen seducir polos cantos de sereas dos despachos da negociación. Os dereitos non se negocian, se defenden. E só desde unha postura clara de defensa dos dereitos poderemos conseguir os nosos objetivos. Non queremos rematar sen facer unha mención ás 3 manifestacións de hoxe na Rúa da Coruña. Só a prepotencia dos chamados sindicatos mayoritarios impide que hoxe esteamos todos xuntos nunha única manifestación. Agardamos e desexamos que as próximas sexan baixo a bandeira da unidade de acción. Compañeiros e compañeiras, viva a loita da clase obreira! Viva!